Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe, venres 24 do mes de abril, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles da festa da terceira idade, xa van máis de 200 persoas anotadas. Falaremos das axudas á natalidade que xa se poden solicitar. Na jornada de hoxe falaremos co Atlético Cercedense femenino que estiveron onte en Radio Cerceda. Falaremos da recollida de plástico agrícola que será a próxima semana e tamén onte se celebrada o Día do Libro e dende o Concello un ano máis repartiron libros entre os escolares. Falaremos de novo de obras, falaremos de permisos de queimas que volverán a retomarse. Na xornada de hoxe xa se poden volver a pedir os permisos de queimas. Falaremos da renovación da plaza dos cursiños de natación, que será o mes que ven, e tamén o Concello de Cerceda se oporá á planta de biogás proxectada para Soantres. Lembraremos a limpeza de fincas para prevenir incendios, da ITV de Turismos e dos partidos desta fin de semana dos nosos equipos. Pecharemos co tempo, donde as previsións para mañán nos dirán de alternancia de nubes e claros con lixera baixada de temperaturas. Como decíamos nos titulares, xa son máis de 200 as persoas anotadas para a Festa Social da Terceira Idade que vai a ser o día 23 de maio, sábado 23 de maio, Festa Social dos Maiores de Cerceda, e volverá a ser na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro a partir das 2 da tarde. Anticiparlles que, como todos os anos, haberá un gran xantar popular, de xeito todo gratuito, música, sorpresas, etc. Hai que inscribirse previamente para poder disfrutar da Festa dos Maiores. As inscripcións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou se non queren desplazarse, poden facelo dende a casa chamando pola mañán o teléfono 981 68 60 68. A tenor do ritmo de anotacións, volveremos de novo a ter moitísimos veciños reunidos xuntos para disfrutar da esta homenaxe dos maiores de Cerceda. Lembren a data, será o próximo sábado 23 do vindeiro mes de maio. Esta semana, en concreto, onte abría o plazo para solicitar xa as axudas á natalidade que, en este caso, xa se poden presentar. As solicitudes se poden presentar ata o 30 de novembro. Hai de plazo ata o 30 de novembro para solicitar as axudas á natalidade, unha convocatoria que ten como obxectivo que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento da poboación municipal. Serán persoas beneficiarias, os proxenitores ou, no seu caso, acolledores de menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano 2026. Decirlles que se queren solicitala teñen que facelo por rexistro na planta baixa da Casa do Concello presencialmente polas mañáns ou poden solicitar esta axuda por sede electrónica a través da web municipal www.cerceda.org. A cuantía da axuda é un pago único de 300 euros por fillo. Máis temas. Na xornada de onte pola mañán en Radio Cerceda, o Atlético Cercedense femenino era protagonista nas mañáns de Radio Cerceda con Marisol Rodríguez. Este próximo domingo xogarán a 1 da tarde no Roxo o seu partido de Liga que, no caso de vencer, se proclamarán campeonas e ascenderán matemáticamente a falta de 2 xornadas para rematar a Liga. Esta temporada militaron na terceira categoría femenina galega Grupo 2. Gañaron 17 partidos, empataron 2 e non perderon ningún, con 111 goles a favor a día de hoxe, a falta de 3 xornadas. Laura Raña foi a máxima goleadora con 40 goles, aínda non rematou a Liga, aínda pode aumentar esa cifra, e como adestrador é Óscar Barrientos. Este domingo, ademais, farán unha homenaxe a aquelas mulleres pioneiras do fútbol cercedense alá polos anos 70. Estiveron na xornada de onte Ainhoa Denis, Uxía Casal e Paula Reimúndez como xogadores
como xogadoras e estivo Gloria Bocixa como directiva e Marga de la Iglesia como delegada. Tamén estivo Jesús Santos como segundo adestrador. Eso tivo lugar na xornada de onte. Pois era unha idea que xa tivemos a principio da temporada, que falamos varias veces que nos parecía algo bonito facerlle unha homenaje a X señoras que saen nunha foto, que non as quero nombrar a todas porque non quero que se me olvide nadie, que saen nunha foto moi mítica, que no Concello tamén se lle fixera unha homenaxe polo Día da Muller, que foi o primeiro equipo de fútbol feminino de Cerceda. En que ano, perdona, Aino? Nos anos 80, se non me equivoco, máis ou menos. 80, 90. 70. 70, veña. Igual, no 70 algo, non? Porque no 90 xoguei eu, e xa non xogaban elas. Pois no 70. E nada, dende o clube, nós dende o femenino sí que nos facía ilusión pois invitalas e pasar un rato con elas, preguntarlle cousas, pois aproveitar e facerlle un homenaxe así bonito e emotivo. Tamén é unha maneira de acercar o pueblo ao Roxo, xuntanse pois eso, o homenaje que podemos ganar a Liga e ascender, e creo que fai así un momento especial e bonito para que máis xente de Cerceda, pois de paso que ven a homenaje, se quede a ver o fútbol e que se enganche a vernos, bueno, que eso, que está todo o mundo invitado evidentemente, nada, que esperemos que sexa moi bonito e nada máis. Cambiamos de tema para falarlles agora de recollida de plástico agrícola. O próximo martes 28 de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedimento para solicitar a recollida é o de que chamen por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente 881 046 776 para solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. Lembren que teñen que chamar porque o martes que ven é cando se fai esa recollida de plástico agrícola de xeito gratuito por parte do Concello. Hai que chamar o 881 04 67 76 para indicar o lugar e a cantidade que teñen que recoller. A xornada de onte tivo lugar o Día Internacional do Libro e o Concello de Cerceda quere de novo, ou quixo de novo volver a estar repartindo libros entre os escolares. O Día Internacional do Libro, que é o 23 de abril, é unha conmemoración celebrada cada 23 de abril a nivel mundial, co obxectivo de fomentar a lectura. Se trata dun día simbólico para a literatura mundial, xa que ese día, en 1616, faleceron Cervantes, o Inca Garcilaso de la Vega e Shakespeare. O Concello de Cerceda sempre se suma a esta conmemoración coa entrega de libros aos escolares. A Concellera de Cultura, Cristina Capelán, percorreu onte os colexios para, en este caso, celebrar ese día, dende a Escola Infantil, Colexio Cruce, Celso Emilio Ferreiro, etc. Voltamos a falarlles de obras porque antonte se fixo un repaso de obras que se están executando, van a comenzar en breve ou prácticamente rematadas ao longo de todo o Concello, algo que cada mes, 2 meses temos que, por sorte, ir informando. En este caso, en Meirama, estáse rematando a depuradora, tamén se está actuando na escola unitaria cun illamento e eficiencia enerxética e tamén o aparcamento na iglesia de Meirama. En Cerceda se está levando a cabo o saneamento en Ribasoutas e tamén o anexo no Roxo e na rúa Rosalía de Castro. En Queixas xa casi rematado o asfalto entre a Velleira e Boedo, un gran tramo de estrada. En Xesteda tamén arranxo e asfaltado dun camiño en Xesteda e un camiño do Monte. En Rodís, en Brazal de Abaixo, Pluviais en Sandián, en Covadas Andes, en Vilar Vello e tamén abastecemento noutros lugares. No campos de fútbol, pois lembren que se está executando o campo do Outeiro e tamén o do Rodís. En concreto, en saneamento, levan xa máis de 1 millón de euros en todo o territorio municipal no que vai de ano. Máis temas, falamos de permisos de queimas porque a Consellería de Medio Rural informa de que dende onte se reactivaron todas as comunicacións para levar a cabo queimas agrícolas por parte de particulares, tamén as autorizacións para os restos forestais amontonados. Os interesados deberán confirmar
de novo, na súa comunicación que van a efectuar unha queima de restos agrícolas. No caso de queimas agrícolas, os que soliciten terán un novo permiso a partir de hoxe e poderán levar a cabo esta actividade a partir do sábado 25 de abril, porque hai que deixar 2 días, porque hai que ter en conta que a comunicación debe efectuarse sempre con 2 días de antelación seguindo a normativa. Esta comunicación pode realizarse a través da web específica ou chamando o 012. Si xa saben que dende onte retomáronse de novo os permisos de queima. En canto á piscina climatizada de Cerceda, recordar tamén que a partir do mes que ven abre o plazo para renovar plaza nos cursiños de natación. Ven para renovar plaza, pero mantendo o día e a hora, sería do 4 ao 15 de maio, ese plazo para renovalas, e se queren nova plaza o cambio de hora ou de día sería do 18 ao 29 de maio. Xa logo, durante todo o mes de xuño, terán que presentar xa de xeito formal a plaza no rexistro. Eso será a partir do mes que ven. Falamos agora desa planta de biogás que limítrofe con Cerceda se pretende instalar en Soandres. Pois ben, os alcaldes de Culleredo e de Cerceda reuníronse en Cerceda para abordar e manifestar a súa oposición ao proxecto da planta de biogás para Soandres, que se construirá nunha zona moi próxima ao límite tanto con Cerceda como con Culleredo. En este caso, os rexidores avanzaron que farán un fronte común para defender os dereitos dos veciños e incluso contactarán tamén co alcalde de Laracha para ver cal é o seu parecer. Critican o emplazamento elexido para o proxecto e sinalan que terán un impacto negativo relevante para o entorno, destacando, por exemplo, a proximidade ao río Anllóns, polo que presentarán alegacións. Sobre isto, falounos o alcalde Juan Manuel Rodríguez. Hai unha preocupación que eu destacaría como auténtica e espontánea por parte dos veciños da zona da Laracha, unha preocupación que eu creo que é absolutamente despolitizada, é unha preocupación sobre un proxecto tremendamente dañino. Hai que darse conta que está ao pé do río Anllóns en solo rústico, o cal atenta directamente contra a ordenación do territorio e, polo tanto, nós faremos alegacións en contra dese proxecto de planta de biogás na Laracha, fundamentalmente sendo coherentes. Tereidesme escoitado en moitas ocasións que nós estamos a favor da economía circular, que estamos a favor dos proxectos industriais, que estamos a favor da xeración de enerxía, pero sempre que sexa dun modo sostible, con equilibrio e con progreso. Esa falta de ordenación no territorio que se dá neste caso, esa falta de garantías con respecto á distancia co río Anllóns e ese feito de que se dá nun sitio onde non hai actividade vinculada, pois fai lóxicamente que xa de inicio, previo análise técnico, que tamén se dará e se procederá a facer alegacións, nós nos opoñamos a ese proxecto. Cal non significa que nós podamos estar a favor de proxectos de xeración de enerxía, de xestión de residuos, pero sempre ordenados a nivel territorial, que é o que sempre dixemos, non? Eu creo que entre o sí a todo, a crítico, e o non a todo, hai algo que está no medio que é moi importante, sobre todo nos días que corren, que é o criterio. E nós aplicamos ese criterio con respecto a este proxecto porque ten elementos claramente diferenciadores con outros que se vertebran sobre o territorio e así o facemos saber. E sempre dentro do respeto institucional, está claro, ao Concello de La Laracha, no que, por certo, creo que hai hoxe unha reunión co propio alcalde que tamén manifestou o seu rexeitamento ao proxecto de biogás. Máis temas, falamos agora da limpeza de fincas para prevenir incendios, porque o Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión de biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manter limpa unha franxa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural ou urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques e de instalacións industriais. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios e protexer as persoas e as vivendas. Se queren ter máis información, poden chamar ao Departamento de Medio Ambiente, 881 04 67 76.
E tamén recordamos que se queren vostedes pasar a ITV do seu coche, do seu turismo, poderán facelo en Cerceda. A unidade móvil da empresa Supervisión e Control vai a estar aquí os días 6, 7 e 8 do próximo mes de maio. Será nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, como sempre. Haberá pola mañán e pola tarde, a excepción do último día, que só será pola mañán. Para pedir cita previa teñen que chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.ictv.com no apartado de cita previa. En canto aos deportes, repasamos os partidos da fin de semana, xa mañán e pasado mañán, dos nosos equipos, incluso un pospúxose para a próxima semana. Repasamos na primeira categoría Galicia de fútbol, o Queixas xoga en Club do Mar, xoga na Laracha, no Municipal de Laracha, contra o Club do Mar de Callón. O partido é Club de Mar do Callón, Queixas, o domingo ás 5 da tarde no Municipal de Laracha. Un Queixas cómodamente instalado na mitade da clasificación con unha magnífica temporada contra o Club do Mar, equipo segundo clasificado. Bonito partido, domingo ás 5 da tarde no Municipal de Laracha. Na terceira categoría Galicia hai un derbi. Antes de falarlles do Atlético Cercedense, temos un derbi do Concello entre o San Martiño e o Rodís. San Martiño e Rodís xogarán un derbi do Concello, ambos os dous equipos en esta última parte da temporada en plena forma. Rodís leva 4 vitorias consecutivas, San Martiño levaba 2, perdeu esta fin de semana, pero tamén están os dous en bo momento. San Martiño e Rodís, o partido é o domingo ás 11 da mañán no campo do Roxo de Herba Natural. E o Atlético Cercedense loitando polo ascenso aínda ten posibilidades porque ábrese unha ventá na terceira plaza da clasificación para posible ascenso. Para elo ten que como mínimo ser terceiro. O partido é Abellá Atlético Cercedense. Se xogará o domingo ás 12 do mediodía en Abellá. E no fútbol femenino, como decíamos antes, o Atlético Cercedense femenino, líder intratable, recibe na casa o Negreira. O partido é o domingo a 1 da tarde no Roxo, un partido no que, no caso de vencer, matemáticamente, a falta de 2 xornadas, se proclamarían campeonas e ascenderían de categoría. Ademais, haberá unha homenaxe ese mismo día, este domingo ás 1 da tarde no Roxo, ás pioneiras mulleres que empezaron a xogar en Cerceda lá polos anos 70. Os xuvenís do Atlético Cercedense loitando pola permanencia reciben na casa o Arteixo B. Teñen que vencer Atlético Cercedense Arteixo B este sábado mañán ás 8 da tarde no campo do Roxo. E pola súa parte os cadetes que xa lembren foron a falta de 3 xornadas campeóns e líderes da categoría, enfróntanse agora na Copa nunha liguilla o Oza Cesures. Oza Cesures, Atlético Cercedense cadete, xogarán o domingo ás 12 do mediodía no campo do Loureiro. Os infantís tamén loitando polo ascenso para mantener esa segunda posición, Atlético Cercedense Infantil, Xuventude de Laracha, o sábado mañán ás 6:15 no Roxo. Por a súa parte, os alevíns xogan na casa, Atlético Cercedense Alevín Sada, mañán sábado ás 11:10 no Roxo. O Benxamín A tamén xoga mañán sábado na casa, Atlético Cercedense Benxamín A Pastoriza, mañán sábado ás 11:10 no Roxo, e tamén xoga o equipo B o sábado, Atlético Cercedense Benxamín B Brexolema, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Tamén xoga mañán sábado os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Pastoriza, mañán sábado ás 12:20 no Roxo. No fútbol de veteranos, un San Martiño xa campeón e ascendido, xogará na casa contra o Miño. San Martiño Miño. O partido é mañán sábado ás 4 da tarde no campo das Tinajas, que con esa victoria refrendarían xa todo o éxito da temporada. O Cerceda de veteranos xoga fora da casa contra o Teixeiro, tamén mañán sábado ás 5 da tarde no campo do Carregal en Teixeiro. E na segunda B de veteranos, o Rodís, que mantén a categoría, enfróntase na casa o SPM. Rodís SPM xogan o sábado, aplazan o seu partido para, mellor dito, xogan o xoves, aplazan o seu partido para o xoves día 30 ás 8 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas.
Xa en canto tempo, para mañán sábado e para domingo, Galicia se manterá nunha situación intermedia entre altas e baixas presións, aínda que con certa inestabilidade. Así, mañán agardamos unha xornada con nubes baixas e brétemas na mitade norte, que darán paso a ceus pouco anubrados ou con nubes altas que non impedirán o paso do sol xa pola tarde. Nas zonas de montaña podería haber algún chubasco trebuento. En canto ás temperaturas, sufrirán un lixeiro descenso con algún ascenso puntual nas máximas canto máis ao sur da comunidade. En canto aos ventos, soprarán frouxos de compoñente norte con intervalos de moderados no litoral atlántico. Co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.